Moi ben, moi boa tarde. Nome da Editorial Alvarellos. Moitas grazas, Maribel, Gonzalo, a Cartabón por acollernos unha vez máis aquí. Un placer a todos vos vervos na presentación deste libro ben especial por todo o que podedes ver nel, desde o seu volumen e extensión ata ese contido que abarca, non? É excepcional. Un saúdo á familia de Alexandra que me acompaña, Amelia, Leonor, a familia de Darío Xoan Cabana, Anxo Angueira, responsable do cuidado desta edición. Despois de facer en Lugo o acto primeiro de presentación desta obra, que a fixemos a mediados de decembro, xusto acabado de sair, de feito estaban saindo do prelo eses días os libros, ainda non tiñamos a edición completa, de Lugo a Vigo, a segunda parada obligatoria era hoxe aquí, e así estamos facendo, é dicir, é o segundo capítulo no percorrido vital do propio autor Darío na mente de todos nós. Estamos diante dunha obra magna, dun esforzo editorial importante para nós, da nosa colección Rescate. É unha colección que comenzamos xa hai 20 anos, no 2005, por certo, publicando un dos autores tamén referentes para Darío como foi Cunqueiro. Nesta colección tamén está o Xeo Noboneira, ou está Antolín Faraldo, é dicir, sentiríase cómodo Darío na colección Rescate. O libro Semente de Mencer, despois Anxo, que foi quen coidou a fondo dunha maneira excepcional e profesional o cuidado da edición, e a Alexandra vos falarán polo miúdo do contido do que aquí recolle este volumen. Son os libros todos editados en vida, libros en verso de poesía editados en vida por Darío Xoan Cabana, 15 volumes desde 1970 hasta 2006. Falamos de 750 páxinas, por poñerlle cifras, e de 450 poemas, non? É dicir, toda unha vida editada. Chamámoslle volume 1 porque está en preparación un segundo de a inédita ou dispersa. Aquí está a obra editada en vida por Darío Xoan Cabana. Anxo Angueira era a persoa que tiña que preparar esta edición, un traballo de editor literario descomunal, porque, bueno, Anxo ten precedentes interesantes e importantes na preparación de obras como recentemente a do propio Méndez Ferrín, a Poesía Completa, ou as de Rosalía de Castro, non? O traballo minucioso de anotación, de comparación de versións, de fixación do estándar a partir das notas últimas de Darío, é o que dá lugar a esta edición última, non? E esta edición especial. Vigo foi fundamental na obra e na vida de Darío, vos o sabedes. Aquí está Pepe Cácamo, co seu pai. Darío traballou moitos anos fundamentais, nos anos 70, en Castrelos. Non só foi editor, tamén foi autor, porque o Romanceiro da Terra Chás hai unha colección Pico Sagro de Castrelos no 73, entón aquí foron momentos moi importantes na vida de Darío, non? Vou concluindo. Cando no 2013 tuvemos oportunidade de traballar xuntos como autor e editor, Darío e eu, foi na edición a traducción ao galego del Fioretti de San Francisco, as Floriñas de San Francisco, unha edición moi curiosa, moi singular, que el traduciu desde o italiano medieval, por suposto, que levou o premio aquel ano de a edición, o premio dos editores galegos a mellor traducción do ano. Quedáranos pendente, e así o dixemos moitas veces, facer algo xuntos, non? O que fose, o que xurdise no camiño. Eso foi no 2014, non puido ser, o tempo marca coa súa gadaña as súas tempos e as súas etapas, e non puidemos colaborar, pero isto de alguna maneira, a veces un ten a sensación de que chega tarde a moitas cousas. En isto quizáis, ben, a memoria de Darío en este Semente de Mencer está viva, está hoxe aquí con todos vós en Vigo. Verche a librería de todos vós é algo moi especial e gratificante para un editor tamén como a min, e quizáis o libro máis con que abarca unha obra máis voluminosa, magna e importante e interesante da nosa colección Rescate, o que temos nos diante de aquí, porque abarca toda unha vida intensa dun poeta monumental como é Darío. E para nós é unha satisfacción como editora poder levar adiante e poderlo defender, que como solemos decir os editores,
en todos os lugares onde irá a partir de agora desde que o presentemos, Lugo, Vigo e agora onde nos leve o público e as oportunidades. Moitas gracias. Anxo, entonces... A ver, como... Moi boa tarde. Eu estou feliz de volver a esta librería Cartabón, que é un epicentro da literatura en Vigo. Os poucos que quedan, os poucos que infelizmente quedan en Vigo. E saudaros a Gonzalo e a Isabel. Encantado de estar aquí a vosa beira e con todos e todas vos. Non hai micro, vou intentar non quedar sin voz polo medio da miña exposición. Estou feliz ademais por traer a Vigo e poder falar dun poeta descomunal, un escritor extraordinario, pero sobre todo un poeta. Darío tamén foi novelista, traductor, pero eu creo que Darío sobre todo foi un extraordinario poeta. Facelo, claro, un escritor desta magnitude, pero tamén de quen era o meu amigo e o meu camarada. O meu amigo e o meu camarada. Tiven a fortuna, tiven esa inmensa fortuna, non? O tempo non nos deixou estreitar máis eses lazos de amizade, pero foron suficientes para que perduren, para perduraren mentres polo menos eu viva. Estamos aquí en Vigo, que deixou unha pegada tamén extraordinaria na vida e na obra de Darío. Está aquí con nos Pepe Cácamo, el sabe o mellor que a min, porque o viviu moito máis de perto, pero aquí en Vigo el traballou en Castrelos con teu pai, Xosé María Álvarez Blázquez. Con el aprendeu a filoloxía. El sempre decía que eu non son filólogo. Se era filólogo, non fora a universidade con trapalladas desas. El aprendeu filoloxía con Xosé María, lendo ele por el. E ademais Xosé María tamén era poeta, era narrador, era ensaísta, antólogo, teu pai, e editor, que esa é unha faceta de Darío que a veces da que non se fala moito. Darío era un gran editor, e estou nos vendo a colar, sí, aqueles libros da edición da Cruxa. Non só ele era un gran editor, sino que deixou na súa propia familia ese gusto pola edición ben feita. Esta é unha proba tamén diso, non? Aquí está de algún xeito tamén o vou facer de editor de Darío, que andaba vendendo libros por aí, eses libros populares. Por lo tanto, Vigo foi capital, porque aquí tamén a parte de Castelos, aquí foi onde comezou a militar non sei se Xaviña de Lugo, militar na UPG, na Unión Xaviña de Lugo, pero aquí consolidou esa militancia. Aquí foi camarada de Reboiras, e de outros moitos, e aquí, aquí ele arriscou a súa propia vida dando o seu nome, alugando un piso onde estaba o aparato de propaganda do partido. Non son palabras miúdas. E aquí, claro, aquí coñeceu a cidade industrial que el despois cantou tamén na súa obra. Vigo deixou unha pegada extraordinaria. Tamén Lugo, por suposto. Pero despois de Lugo, a gran cidade de Darío foi Vigo. Son cidades con perfis tamén moi distintos, non? Aquí tivo efectivamente o magisterio de Xosé María Álvarez Blázquez. Con el publicou ademais ese cancioneiro da Terra Chá, e tivo o primeiro
magisterio tamén viña co magisterio de Manuel María. Eu aquí na miña obra falo de dous grandes mestres, a parte de Álvarez Blázquez, de Darío. Un, Manuel María, nos seus primeiros anos, demais Darío convértese tamén nun poeta da Terra Chá, como era Manuel María. O seu verbas a un irmão, é dicir, a unha homenaxe ao seu mestre, non? A Manuel María. Pero ao chegar a Vigo, Darío tamén recibe outro magisterio aparte de Álvarez Blázquez, para min, que é o magisterio de Méndez Ferrín. El publica Os mortos porque Galicia viva, e iso é unha xoia editorial tamén. Cando fixemos a homenaxe, fixemos unha edición facsimilar deses 4 poemas. Mortos porque Galicia viva é unha xoia editada en Xenebra por Carlos Díaz, edición Roi Sordo, e aí Darío xa se mostra con outro alento poético que eu considero en certa medida influído por Heriberto Bens e influído un pouco pola lógica política e estética daquela primitiva UPG, daquela primitiva Unión do Pobo Galego, antifascista, republicana, e que ten na memoria os mortos porque Galicia viva, Alexandre Bóveda, Castelao, o Dariel e Amador en Ferrol, e Roi Sordo. E aí Darío, ademais, executa un verso distinto, un verso moito máis clasicista, e o propio Darío se oculta debaixo, detrás do pseudónimo Daniel Méndez, que é un nome que nos remite, desde o meu ponto de vista, por un lado a Daniel Castelao e Méndez a Méndez Ferrín. É a miña. E O'Donnell, que é un escritor irlandés que apoiou a República Española tamén naquele tempo. É dicir, entón, eses dous magisterios creo que son capitais. Eu despois falo dos ciclos poéticos da miña introducción, e falo do primeiro ciclo dominado por esa influencia de Manuel María, un segundo no que aparece Méndez Ferrín e no que Darío executa tamén unha apertura en dous sentidos fundamentais. Unha, a propia tradición poética, que moitos poetas galegos descoñecían ou non consideraban, a propia tradición poética galega, que recibiu de Ferrín, porque Ferrín estaba facendo ou fixera a teses de Pondal a Moneira, era quen mellor a coñecía. E despois estaba a tradición poética universal. Eu, cando souben que Darío traducira o Liberté de Paul Eluard, quedei impresionado, non o sabía. Cando estaba preparando todo isto, non o sabía eu eso, non o sabía. Quedei realmente impresionado. E foi naqueles anos. O sea, Darío abriuse a outras tradicións poéticas. E empezou a publicar despois xa nos anos 80 cunha voz propia, xa independente dos seus mestres. Nunca os esqueceu. Este ano celebramos os 50 de Con Pólvora e Magnolias, e temos que falar de Darío Xoán Cabana. Porque el estivo detrás do autógrafo, do texto autógrafo de Ferrín anterior a Con Pólvora e Magnolias, non? Amor e tempo liso. Grazas á familia que conservou ese tesouro que son os documentos, sabemos como era ese original, porque Darío o tecleou naquelas máquinas que había, que eran as máquinas de escribir, e ademais mandouno a pasar a censura a Manuel María, que o ia editar. E está Darío entre Manuel María e Ferrín, os seus mestres, e detrás desa obra capital que é Con Pólvora e Magnolias. Foi Darío que me deu, e grazas á familia sabemos ademais que esa obra non puido pasar a censura, e a partir de aí Ferrín reelaborou
o texto e publicou posteriormente o que sería Con pólvora e magnolias. Nunca abandonou Darío a súa obediencia ao magisterio de Manuel María e de Ferrín, os discursos de ingreso á Academia é o que di, a parte tamén de Xosé María Álvarez Blanco. Pero despois Darío construiu a súa propia voz poética nos anos 80, é unha voz poética ademais distinta, moi distinta no contexto xeral, eu penso, non? Dos anos 80, el tiña un estatus distinto, tamén era un pouco maior que moitos outros poetas que eran máis novos nos anos 80. El, claro, fai un libro de sonetos extraordinario que é A Fraga Amurallada, un canto a Lugo, un canto comunal, un canto á literatura, ás tabernas, aos obreiros de Lugo. Fai ese maravilloso texto que son 8 fragmentos no xa no 87, que son mitos e lendas que de algún xeito a min arrecéndeme a un adianto de estirpe que viría despois, e mesmo publica un libro co título Amor e tempo liso, e aí xa se ve como Darío se converte no grande sonetista que é para min o máis grande sonetista das letras galegas. Por qué? Porque él, neste momento, está traducindo a Petrarca. Como sabedes, ademais, Darío traduciu a Petrarca 2 veces, o Cancioneiro de Petrarca, como traduciu a Divina Comedia 2 veces. Un poeta e un traductor autoexixente, non? Cando considerou que tiña outra perspectiva, outro dominio da lingua, outras claves para traducir a Dante, mira que non é traballo, mira que non é traballiño, pois vai e autocorríxese, o sea, mellórase. Eso é un traballador, un carpenteiro, como decía él, un carpenteiro da lingua, porque ele ademais tiña un dominio das armas con que se traballa a literatura que poucos escritores que eu coñecín tiñan ese dominio, esa capacidade ese dominio da ferramenta que traballan os escritores, que non é outra que a lingua. E ademais unha concepción aberta, lonxe dos dictados academicistas e regulatorios de todo. Darío era outra cousa. En fin, e os seus sonetos, claro, aquí lemos, a ver, teño aquí marcado un neste libro, e claro, como non vai estar Petrarca detrás se ti lés nun destes sonetos? Bendito sexa o ano, mes e o día que te encontrei no medio do camiño e andabas escollendo a flor do espiño sen te mancar na espiña que fería. E continúa Petrarca, homenaxe, ele estaba xa con Petrarca, entón el convértese no grande sonetista das nosas letras. El fala do amor, fala dos amores clásicos, dos grandes amores, como decía Cunqueiro, e tamén en Cantigas de Amor Vilao, onde nos deixa, ademais, un erotismo que non hai nos anos 80. A poesía en xeral dos anos 80, que en xeral ele é contrasublime, ele non é un poeta idealista, é un poeta realista, e o seu erotismo é un erotismo cheo de verdade, cheo de forza, non sei. En fin, para min ten nese período o cume poético deses anos que é A Patria do Mar. Ese é o cume para min total. Aí o soneto convértese efectivamente na linguaxe do poeta. Ti dicías outro día, Alexandra, que teu pai andaba pola casa contando en decasílabos. Pero é que sí, pero é que chega un momento que el utiliza o soneto como, o sea, é a súa palabra, é o soneto. O sea, o soneto é o código, non? Que el perfeccionou extraordinariamente, e aí, claro, é un soneto amoroso, como sempre, pero tamén é un soneto paisaxístico, un soneto lírico evocador, é un soneto político. Hai poucos sonetistas que traballen neste sentido. Aí está Vigo, na primeira parte, que lle dá o título, sobre todo, está o Vigo de Cunqueiro, está o Vigo de Xosé María Álvarez Blázquez,
o Vigo de Lugrís era de lixo, está o Vigo de Reboiras, ningún poeta cantou a Reboiras como cantou Darío. Aí están as ondas do Mar de Vigo, por suposto, de Mendillo. Está a Ponte de Rande, un soneto a Ponte de Rande, a palabra que inventei, a pontive, fantástica, pontive majestuosa, como unha gran batea, unha batea contemporánea, moderna, non? Que une as dúas bandas da ría, está adarmando, como non. Eu teño aquí apuntados un par de poemas a Vigo, non? Deste libro que a min pareceme fascinante. A ver se os atopo. A ver. Son sonetos, sí, o de un bar de camaradas, pero tamén non vos quero aburrir, só este outro. Heite de recordar con Parromeira na rúa de procesión da madrugada de ir traballar, submersa na alborada que te invade metálica mareira. Heite de amar formando barricada de claro desespero, abrindo xeira de nova promisión roxa fogueira, prendendo de protesta meditada. Heite soñar a modo para saberte, ou cidade de fúlgura clasista, caldeiro de ferver, ou mar humano, e hei de agardar un día que desperte con a lúcida luz nacionalista e un cálido fragor republicano. Este é un canto a Vigo, é un retrato maravilloso, non? De Vigo, ese Vigo que todos amamos. Bueno, eu non sei que outro Vigo, que Vigo non amamos, eu amamos todos. E por último, para min eu detectei, faltanos ver a poesía, a poesía que quedou inédita e dispersa, pero eu detectei na publicada un último ciclo que nace a partir da morte do pai de Darío. Hai un libro de Canta de cerca a morte do ano 94 que reproduce o impacto da morte do pai. E a morte do pai son moitas mortes. Moitas mortes. Morre a casa, morren proxectos, a vida vese de outra maneira despois dese momento. E aí hai poemas realmente extraordinarios. Efectivamente, emerxe a morte, el que é un poeta do amor, pois tamén o foi da morte, o poeta que fala, como falaron todos os grandes, Rosalía de Castro, todos, da finitude, todo pasa, todo flúe, e nada permanece. E aí quero lles ler este poema tamén, porque aí aparece un novo Darío, un Darío maduro, último, porque esa morte do pai revoluciona a visión da vida e do proxecto político de Darío. Veremos nós a patria destruída que recibimos inta casenteira. Seremos nós a xente derradeira desta nación que case está vencida. Teremos que acabar a nosa vida de enterradores, ou tal vez se queira deleitar todo un pobo na esterqueira dunha agonía lenta e encollida. Desde Roás a Bon, de Lugo a Vigo, rebe a memoria e o letardo medra, baixa a vergonza e ergues a cobiza. E antes de nós gañarmos o xacigo, quizáis non quede pedra sobre pedra deste país
que se chamou Galiza. Unha visión moito máis distinta, máis pesimista. E con iso chegamos ao que eu considero non só o gran libro de Darío, sino o gran libro, un dos grandes libros da literatura galega contemporánea en poesía, que é Cabalgada na Brétema. Darío abandona a fórmula do soneto. Darío tórnase increíblemente oral, abandona construe outra retórica, unha retórica moito máis directa, moito máis modulada, unha retórica moito máis rica, moito máis flexible. E aí, claro, con esa fórmula, Darío alcanza unha plenitude para min asombrosa que non lín en ningún outro autor contemporáneo. E claro, é un libro tamén pesimista. Cando empezou, como empezamos todos, dicía Castelao, na mocidade todo é ledo e facedeiro. Todo é alegre, todo é factible, todo é ledo e facedeiro. E Darío tamén. Imos con os seus primeiros libros e dinos non nos vencerán eses homes de Tebra, nós venceremos, nós, porque nós temos a verdad a letexar nas nosas verbas, venceremos nós, facéndose eco daquel We Shall Overcome que se cantaba tamén naqueles anos, non? Pero aquí recibimos unha alabazada brutal porque el titula un dos seus poemas Venceredes vós, You Shall Overcome. E é moi duro ler iso, é moi duro nun poeta que cantou o venceremos nós. Non sei cal querías lerte ese. No, eu non che vou ler, simplemente non leno. No, porque é moi longo, teño pouca voz. Pero ese, venceredes vós, Darío. Pero nosotros temos da nosa parte os carballos de abril, as espadanas, a oricela, o pan de sapo, as veloritas, a ra de San Antón, o vagalume, a troita, a bacaloura, o xabaril e o corzo, o bascato e a roula. Venceredes vós, pero nosotros temos da nosa parte o Cadramón, o Piapáxaro, o Cabo Dome, a illa de San Simón, o Lusco, o Fusco, o Castromao, o Xallas, as lagoas innumerables de Valverde ou de Antioquía, o labirinto de Mogor, as encuastras de Novelú, o Ediclo de San Miguel de Celanova, o dolmen de Dombate. Venceredes vós. Romperede la infinda cadea que nos une coas traves do mundo, pero nosotros mergullamos a boca nos 1000 ríos de sangue que estercaron a patria, e no noso partido militan todos os defuntos que nos poñen aínda a bosta nas zocas, o cheiro arraso nos fusiños, o trono da forxa nas orellas e a terra que xa son nas unchas, e as feridas de ferro ou un negro chumbo a pólvora nos nosos corazóns atribulados. É un poema extraordinario, espectacular, que parte dese golpe brutal. Venceredes vós. E aquí, para min, temos tamén o poema máis, para min, é un poema tan emocionante que é o Laudes Rerum, co que acaba o libro, e que vos recomendo vivamente. Non coñezo poema como el. Aí falabas das traduccións de San Francisco, das Floriñas. Sí, el colle a retórica de San Francisco,
pero mételle contesta no contido co materialismo del Tito Lucrecio Caro. E entón crea unha cousa extraordinaria. Louvado sexa o sol, louvada sexa a lúa fría, louvados, etcétera, etcétera, etcétera. É un libro, é un poema extraordinario. Eu teño que ler outro. Gostaría verlos todos, pero a cousa non pode ser. Este é maravilloso, o de Laura Herrero, pero eu teño que ler outro por compromiso con Darío, porque mo dedicou a min. Entón eu onde vaya levarei no candamín, que é o poema A Sombra. Entón, un poema está por aí, non? Está por aí ao principio, xa non sei onde está. En que página está? Non estás usando o índice, fixemos un índice. Sí, pero que teña aquí anotados os números. Pero dime onde está. Aí que estamos buscando. E que tes o índice? Non sei de que libro está. A Sombra. A Sombra. Jo, está ben. Na 675. Grazas. Alexandra, aquí estás, estaba aquí, xa tiña uno. Vou rematar con el. E dicirlles que a poesía de Darío é unha alta... El ten unha cuñada, unha Flores de Aceiro, que ya colleu Ferrín, Flores de Aceiro, moi ben. Unha poesía nun galego modélico, aberto, millonario, plural, non constrito. E ademais a poesía de Darío fala das grandes encrucilladas históricas de Galicia, da Galicia contemporánea, pero da Galicia histórica. Tamén fala das grandes encrucilladas do ser humano, porque fala do amor que é máis da morte, fala da angustia e da esperanza, fala pois da liberdade aferrollada de Don García e da semente de Mencer, que el nos regala ca súa obra con seus versos Semente de Mencer. O papá dixo: vou a Rozas Novas. Colleu unha choza a pa de ferro, puxe as zocas de cana e non quixo levarme porque ia moito frío e eu era moi pequeniño para andar estoupando na lama coas miñas zocas branquiñas. Cando volveu, traía ao lombo un carballico novo, dereito como a un fío. É do teu tempo, dixo. Axudeillo a plantar entre o curral e a aira. Eu termáballe del e el botáballe a terra. Cando xa daba o bon estrobo, esmoucoulle a punta e deixouno con 5 gallas principais en roda. Nunca máis lle tocou. O pai morreu e nós non lle tocamos. O carballo medraba, quedaba justo velo. Un día, arrincando no esterco, vimos unhas raíces que entraran na corte, pero deixámoslas estar porque as metera tan discretamente que ata nos fixo rir. Gustáballe o zurro como ao cocho a merda. Os cochos no outono cuicaban polo curral raspando nas landras e o touciño sabía como a cousa ninguna. Á sombra do carballo abrigaban os arados e a grade, o palleiro pequeno da erva e o da palla relada. Nos días máis quentes do verán preferían as vacas á corte máis fresca. E o can dormiñaba e soñaba co tempo da casa. E a nosotros tamén nos gustaba dormir unha sesta en riba dun brasado de palla na parte da aira. A roda asombraba en circundo, pero as raíces larpeiras nunca danaron a casa
e tiña moito cuidadiño de non avalarlle os cimentos. Tamén el sabía se cadra que os liñeiros que se facían e desfacían debaixo del ano tras ano nunca habían ser a súa conta. Un día botei unhas cortas á pola máis baixa porque os pequenos querían unha carrandiola, pero puxenlle unhas bolidas feitas de sacos vellos para que a lazada das cordas non lle adentasen a casca. Gustáballe que mirasen para el e que as vacas cozasen o lombo nas broullas e o cantar dos paxaros rebrincando entre as polas era como un milagre, especialmente no arraiar do día. Agora xa non temos vacas. Levamos xa tempo cobrando o suicidio. Esterco na corte xa non o había desde hai moitos anos. Cando fixamos as cortes modernas, amañamos a corte vella para comedor nos días de festa. Pero o Carballo non se queixa de fame. A terra ainda é boa, el cobre o ferrado de terra. Cada halla das 5 que o pai lle deixou parece un carballo mediano. Xa non ten carrandiola, eso é certo. Os fillos non están connosco. Ás veces veñen cos netos, para eles hai outra de ferro que chaman columpio. Mercada e non feita por min, con 2 anacos de adival e unha táboa furada. O can xa morreu, e 3 máis despois del, e eu vendín a escopeta. O que foi o curral, ainda lle chamamos curral, ainda que está cimentado para que as rodas dos coches non se enlamen no inverno. Pero ás veces, nosotros os dous, nos días máis quentes de verán, aínda dormimos a sesta na aira debaixo do noso carballo. Non nun brasado de palla, eso é certo. Xa non hai palla limpa no mundo. Agora dormimos a sesta nunha colchoneta de espuma, cunha manta vella por riba. Dormimos ou miramos para as polas. Non hai carro debaixo. Un que quedou fixemos de leña, xa tiña podre o soallo. O chedeiro do outro aínda serviu para tapar unha falta no zarro da choza. Os abeños e os xugos están arrombados no alboio. O tractor vendeuse xa ora. Aínda valían os cartos. Os que están ben, sí. Os que están ben son os paxaros que aínda seguen cantando como cantan desde o principio do mundo. Moitísimas gracias. Dona de Beiramar, miña faísca, que devanas agora por Saor. O tempo foi pasando e xa salvisca un outono paciente no solpor. Dona de Beiramar, lapia odalisca, que viñeches comigo pro meu lar. O tempo é como un páxaro que lisca cando ti xa coidabas de o pillar. Dona de Beiramar, e nos carballos pousan as arañeiras e os orballos que vai tecendo o tempo soñador. E ti xa vas volvéndote velliña, dona de Beiramar, cadela viña, que viñeches comigo para Saor. Este é un poema que o papá lle adicou a Faísca, que foi unha cadela que veu para a casa de meus avós, desde aquí, desde Vigo. E hoxe vimos, non de Saor, pero si de Romeán, facendo o camiño inverso, a unha cidade que é real e é mítica ao mesmo tempo, é amada e herdada. É unha cidade que é miña sen selo, porque ardei de meu pai e máis de miña mai, e porque non la conta na súa poesía continuamente. Vigo está, sin estar o mellor como Lugo, que ten un libro adicado a ela, non? A Fraga Murallada,
pero entretece moitas outras dos seus poemas, non? E do seu amor, non? A poesía do Darío reflicte desde o inicio o seu amor, as súas preocupacións, o seu compromiso político, pero tamén o amor polas persoas, pola cadela tamén, polo carballo, polos paxaros, por outras cousas, non? E eu agradezo moito no meu nome, no nome da familia, este acollemento, porque aquí é como se estiveramos, non digo na casa, é que eu creo que estamos na casa, estamos noutra casa, na casa na que sucedeu, e perdóname, pero, bueno, como estamos na casa, creo que casi todos me coñecedes, sabedes que son moi chorona, el tamén non era, entón non pasa nada. E aquel bendito sexa o ano, o mes e o día sucedeu aquí, no Porto de Vigo, gracias a aquel home que está ali, que é meu tío Miguel, que coñeceu ou que fixo coñecer a seu compañeiro e camarada, que era o Darío, co que vivía naquel piso, e que está con miña tía, que moceaban xa daquela, non era? E a miña tía tiña unha irmá, e entonces o Miguel dixolle, tes que conocer unha rapaza. E entonces creo que foi o 10 de agosto, corríxeme, o 12 de agosto do 73 no Porto de Vigo, un domingo, creo que foi, que se coñeceron, e desde aquela ata hoxe que seguen unidos. Vale, aquel falte desa outra maneira, pero non da maneira que permanece. Quero volveros dar as grazas unha vez máis por todo o que fixestes, por ele, pola súa obra e por traer isto aquí. Contabas antes de como contaba os versos, o papá contaba os versos así polos dedos. Antonte contei os versos coa Leonor porque tiña que medir versos onte nun exame. E entonces volvemos a contar así, desa maneira. Ás veces, pois eso, escoitábalo falar ou recitar, non? No seu cuchitril, decía, non? Ali no despacho. Porque, bueno, era poeta a todas horas, non? Eu creo que eso permaneceu, inda que non escribise poesía directamente, medía, reparaba na música das palabras, medía versos, medía frases e reparaba niso. Incluso cando escoitaba falar os vellos dos que aprendemos tanto, e acórdome dunha en concreto estes días. En fin, ese Vigo que significa tanto, Vigo do que teño a memoria vivísima da última vez que vin a meu padriño, que era o pai do Pepe, o Xosé María, aquí nesta cidade na que no aparato gráfico, non? Que ten o libro, que ten unhas follas con unha serie de imaxes, pois está aquí, na casa, na túa casa, na casa de teus pais, con Celso Emilio, nunha foto que fixo, creo que teu irmão. E bueno, e entón é todo iso. Eu onte recibín un agasallo, creo que non vou ler máis, a non ser que xurda por aí, pero onte recibín un agasallo no WhatsApp. Unha persoa que coñezo das bibliotecas escolares estaba arrumbando no fallado de seus pais e atopou unha publicación bella, e hai unha entrevista, esta típica entrevista que se fai de moitas preguntas de contestación rápida, non? Entón rímonos e choramos, foi así como moi, bueno, de mestura de cousas, porque hai cousas que dan para rirse un pedazo. Pero queríamos ler as últimas dúas preguntas, porque son un pouco un resumo do que o Darío, prefiro decir que é,
e que está aquí en certa medida tamén e que está tamén en Vigo. Esta entrevista fixeron ya no ano 90, o Dario tiña 38 anos. E pregúntanlle, a entrevista está en castelán, non? Relacione media docena de cosas aparentemente sin importancia que le gusten ou le emocione. Resposta: a primavera e o outono en Roás, a lagoa de Valverde e a lagoa de Cospeito, o mar de Vigo ao anoitecer, como a hoxe, os gatos marelos, os cans de caza, como a faísca. Dígame media docena de frases hechas ou históricas que le interesen. Liberdade, igualdade, fraternidade. Non pasarán. Unha fantasma recorre Europa. Un non se baña 2 veces no mesmo río. Coñécete a ti mesmo. Yankees, go home. Gracias, Alexandra. Anxo, non sei se algún de vos quere comentar ou falar algo, preguntar algo que sexa antes de que rematemos. Bueno, creo que está todo dito do que escoitamos aquí, que disfrutedes da lectura deste Semente de Mencer. Gracias de novo por acompañarnos hoxe.